Moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos en este acto que pretende ser un acto sinxelo, pero moi sentido, no que queremos, como ven sendo tradicional, recoñecer a traxectoria de algunhas persoas que ao longo da súa vida tiveron como referencia difundir e promocionar o uso da lingua galega na súa actividade, en este caso, académica e investigadora, como é o caso do noso homenaxeado este ano, don Antonio Rigueiro. Están aquí na mesa a vicerreitora de Coordinación do Campus de Lugo, o vicerrector de Planificación, Tecnoloxía e Sostibilidade, responsable tamén da normalización lingüística na universidade. Está o director do Servicio de Normalización Lingüística, Manuel Núñez Ingala. A eles, como dicía, a todos vostedes, moitas grazas por estar aquí. Vai ser precisamente o director do Servicio de Normalización, Manuel Núñez Ingala, quen vai dar lectura á acta do xurado. Bos días, vou ler un extracto da acta do xurado do cuarto Premio Luís Porteiro Garea 2021. En sesión celebrada o día 1 de xullo de 2021, o xurado do cuarto Premio Luís Porteiro Garea a promoción e uso do galego na Universidade de Santiago de Compostela, constituído por Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela e presidente do xurado, Gumersindo Feijóo Costa, vicerreitor de Planificación, Tecnoloxías e Sustentabilidade, Rita Gradaille Perna, representante da Comisión de Normalización Lingüística do Claustro, Ángela Juana Torres Iglesias, representante das Comisións de Normalización Lingüística do Campus de Santiago, Uxía Garrido Filgueira, representante das Comisións de Normalización Lingüística do Campus de Lugo, e eu, Manuel Núñez Ingala, director do Servicio de Normalización Lingüística e secretario do xurado. Este xurado, despois de examinar e debater as propostas recibidas, decidiu por unanimidade conceder o premio ao profesor Antonio Rigueiro Rodríguez, catedrático do Departamento de Produción Vegetal e Proxectos de Enxeñaría. O xurado salienta a súa traxectoria científica, académica, cultural, cívica e social ao longo de toda a súa carreira na Escola Politécnica Superior de Enxeñaría da Universidade de Santiago de Compostela, así como noutras iniciativas de divulgación científica e sociais. Entre elas, as que toman como referencia unha docencia universitaria exclusivamente en lingua galega, tanto no nivel de grado como no de posgrado. A súa dirección de máis de 20 teses de doutoramento, varias delas en lingua galega, a súa longa traxectoria como autor de divulgación científica en galego, tanto en formato monografía como en artigos de revistas, capítulos de libros e intervención en congresos. Tamén a súa participación activa na elaboración e estandarización da terminoloxía galega no seu ámbito de especialidade, e así mesmo a súa pertenza a sociedades científicas galegas como a Real Academia Galega de Ciencias, Sociedade Galega de Historia Natural, o Grupo Botánico Galego, o Grupo Micolóxico Galego, o Consello da Cultura Galega, o Observatorio da Paisaxe da Xunta de Galicia, o Comité das Árbores Senlleiras ou o Observatorio da Biodiversidade. Moitos parabéns, profesor Antonio Rigueiro. Ben, pois para facernos coñecedores a todos, aínda que casi todos temos xa referencia dos moitos méritos que acumula Antonio Rigueiro ao longo da súa traxectoria académica relacionados coa lingua galega, pois van tomar a palabra, en primeiro lugar, Isabel García Arias e despois Javier López González. Ten a palabra Isabel García Arias. Non sei se me escoita, sí. Señor reitor, autoridades, prezado Antonio, é un orgullo e unha honra para min acompañarte neste acto de entrega do Premio Luís Porteiro Garea, que se outorga ás persoas ou colectivos que traballan a prol da normalización do uso do galego na universidade.
O certo é que creo que a elección do premiado hónranos a todas e a todos os membros da Comisión de Normalización Lingüística da Escola Politécnica Superior de Enxeñería e aos demais membros da iniciativa Proxéctate, que é unha iniciativa que reúne as comisións de normalización do campus de Lugo e que impulsamos esta candidatura no seu día. Cando o premio se edita por primeira vez hai 4 anos, Xusto Rodríguez, no seu labor de dinamizador, deu-nos a coñecer a iniciativa xurdida dende o Servicio de Normalización Lingüística. E había que presentar a alguén dende o campus de Lugo. Inmediatamente, o nome de Antonio xurdiu e a idea non só nace na EPS, senón que as outras comisións do campus uníronse entusiastamente a esta proposta. Tanto foi así que non cesamos na nosa convicción e no noso empeño até a presente edición. Que a ceremonia de hoxe sexa celebrada en Lugo ten tamén unha importancia especial, dado que Lugo é a cidade na que Luís Portero Garea naceu en 1889. E tamén é a cidade onde naceu o galardonado desta cuarta edición. Para nós, o nome de Antonio Rigueiro está ligado a ese patrimonio inmaterial que é a lingua, a difusión do patrimonio natural galego nomeado no idioma vernáculo. El e o seu equipo, lonxe de desprezar o saber popular, recopilaron nomes e denominacións de diversos tipos de vexetación presentes no noso territorio. Aquelo que non ten nome non existe. Coñecer como as persoas nomean o seu patrimonio natural axuda a conservalo, porque as denominacións autóctonas son, a cotío, minuciosas e concretas, distinguindo variedades e especies. Iso é algo que adoita esquecerse dende a academia. O galego enfróntase en moitas ocasións ao prexuízo de non ser considerada unha lingua para o debate científico, especialmente nas disciplinas técnicas ou científico-técnicas. Unha mostra é que no ensino público en Galicia as disciplinas científicas adoitan ter numerosos impedimentos para seren impartidas en galego. Por iso é importante que un enxeñeiro de montes, como o profesor Antonio Rigueiro, combatise no seu traballo académico e de divulgación este prexuízo, dando a coñecer ao mesmo tempo o noso enorme acervo lingüístico ligado á natureza e o noso rico patrimonio natural. Algunhas das obras que atestiguan isto que estou dicindo, en solitario ou con outros autores, son as seguintes: Árbores e formacións senlleiras de Galicia, Guía de Árbores de Galicia, Guía Botánica do Parque Rosalía de Castro, Investigación e Desenvolvemento Tecnolóxico en Galicia, Itinerarios didácticos polos fallais galegos e un longo etcétera que sería demasiado prolixo enumerar agora. Pero, ademais da súa calidade científica, sen dúbida, o que tamén contribúe a que o alumnado e a comunidade universitaria o sigan nesta labor de difusión é a súa destacable calidade humana, que o levan a ser ese profesor querido e respectado, a quen seguen grupos de alumnas e alumnos atentos e embelesados coas súas explicacións nos percorridos polo campus, de árbore en árbore ou de masa boscosa en masa boscosa. Non perdan un recorrido botánico guiado polo profesor Rigueiro. Querido Antonio, parabéns e moitas grazas. Moitas grazas, Ana Isabel. Ten agora a palabra Javier López González. Señor reitor, autoridades, compañeiros, amigo e sempre profesor Antonio Regueiro, é un placer para min e unha gran honra participar neste acto como padriño do galardoado. É difícil describir a emoción que sentín ao recibir a chamada de Antonio para pedirme que o acompañara xunto con Ana neste momento tan especial para todos nós. Nun primeiro intre, a ledicia da invitación non me deixou entrever a responsabilidade que supoñía a miña resposta afirmativa. Pero, en calquera caso,
alégrome moito de poder compartir con ele e con todas e todas vós este entrañable acto de recoñecemento cara a súa persoa. E vou falar dende a perspectiva de ter sido alumno e agora compañeiro de Antonio. Permitídeme que o faga porque dende esa vivencia persoal vai ser máis doado que afloren as miñas palabras. Hoxe estamos aquí para recoñecer a promoción e o uso da nosa lingua na súa dilatada vida profesional a través da concesión do Premio Luís Porteiro Garea. Teño que dicir que eu non fago máis que representar a moita xente do noso campus lucense que vimos dende o principio que o noso compañeiro Antonio Regueiro era un bo candidato a este premio instituído pola USC e así o defendimos ata chegar a este momento. Estamos seguros e orgullosos tamén de que hai outros moitos merecedores deste premio na nosa institución, pero tamén o estamos de que Antonio o merece como que máis. Eu criei-me e educaronme en castelán. Non tiven a sorte de contar co galego entre as miñas ensinanzas, a pesar de vivir sempre en Galicia. Eran, sen dúbida, outros tempos. Pero cando cheguei á Universidade de Santiago, xa como alumno, deime conta de que o noso idioma, para min bastante descoñecido e pouco usado, formaba parte desa cultura da que eu me quería impregnar. E grazas, sobre todo, a profesores como Antonio e outros moitos, cheguei a coñecelo, a perder o medo de usalo e a querelo. Hoxe non concibo a miña vida sen o galego. Dentro do programa Ponte, nese no que Antonio tamén colabora dende hai tempo, amosando unha vez máis o seu compromiso con esta universidade, cando dou as miñas charlas polos centros de secundaria das vilas e cidades de Galicia, para animar aos nosos mozos e mozas a vir á Universidade de Santiago de Compostela, a que formen parte desta gran comunidade universitaria, sempre lles digo o mesmo, que esta institución non lle sea allea, porque é súa, de todas e todos os galegos, pero ademais porque fala a súa mesma lingua, o seu mesmo idioma. O galego e Antonio Regueiro forman un tándem inseparable, que estou seguro de que non foi sempre fácil de manter, tanto no ámbito universitario como no profesional fora da universidade. Pois no mundo da enxeñería, que eu tamén coñezo ben por compartir titulación con el, o idioma galego non sempre tivo ou ten o trato que merece. Pero Antonio é un home apegado á terra, a esa mesma terra que é o sinal de identidade do noso campus. As veces que coincidín con Antonio, como alumno en varias ocasións, a última nos cursos de doutoramento hai xa máis de 20 anos, pero tamén como compañeiro profesor. Sempre lembro cando Antonio era director da Escola Politécnica e eu me presentei ante el para comezar a traballar nesta casa hai xa 24 anos. A súa proximidade no trato foi sempre excepcional. E moita culpa diso o ten a lingua que sempre emprega, que fai que transmita agarimo e complicidade, sosego e amabilidade. Que lonxe queda a imaxe estereotipada do señor catedrático, altivo e distante, por fortuna xa superada na nosa institución e na universidade en xeral. Antonio nunca deu esa impresión. E o galego penso que tivo moito que ver nesa percepción que sempre tivemos del. Escoitar da súa boca, por poñer un exemplo, os nomes das árbores, Bidueiro, Salgueiro, Carballo, Castiñeiro, sen dúbida nos achegan máis a elas e esperta o noso interese por coñecelas mellor da súa man. Os seus méritos académicos son indubidables e amplamente recoñecidos, así como o seu saber e a forma de transmitilo. Pero estou seguro de que con este recoñecemento da súa propia universidade, polo uso da nosa lingua como vehículo desa transmisión, estamos a poñer a guinda no pastel que Antonio tan exemplarmente foi elaborando ao longo da súa vida. É de xustiza. Remato xa esta breve intervención agradecendo unha vez máis a Antonio que se tivera lembrado de min para este acto e pedindo desculpas a todo o auditorio por posiblemente non estar á altura do mesmo coa miña modesta intervención. Pero podo dicirvos, compañeiros e amigos, que as miñas palabras foron ditadas dende o corazón e dende o profundo respecto, admiración e amizade que sinto por Antonio. Moitas gracias.
Moitas grazas, Javier, pois por esas palabras que transmiten tamén esa proximidade, ese sentimento e ese cariño que Antonio se fai acreedor con todos os que se rodea, con todos os que se relaciona. Aí coincidimos todos. Parabéns, moitas gracias. Ben, pois é o momento de entregarlle este obxecto simbólico do premio que recoñece esta trayectoria. Perdón, vamos a escutar unha pequena musical. Non lle os presentei ao comenzo, eles son Ana Serantes na flauta, Gonzalo Muiño no violín e Elena Díaz no violonchelo da Orquesta da Universidade, e lle agradecemos moito que teñan tamén connosco para poder poñerlle pois unhas notas musicais a este acto. Parabéns e moitas gracias. Agora sí, imos facerlle entrega ao premiado do obxecto que distingue. Bos días.
señor reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, señora vicerreitora de Coordinación do Campus de Lugo, señor vicerreitor de Planificación, Tecnoloxías e Sustentabilidade, señor director do Servizo de Normalización Lingüística e membro do xurado, señora vicerreitora de Organización Académica, señora secretaria xeral, saúdo as demais autoridades académicas que nos acompañan. Desculpen que non os nomee para non alongar en exceso esta intervención. Autoridades civís, señora alcaldesa de Lugo, señor secretario xeral de Universidades da Xunta de Galicia, señor secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, señora deputada de Réxime Interior, Promoción do Territorio e Turismo da Deputación de Lugo, señor presidente da Real Academia Galega de Ciencias, espero que non esquecer a ninguén, se foi así, pois foi involuntario e déanse por saudados. Quero saudar tamén aos membros do xurado, familiares de Luís Porteiro Garea, madriña e padriño deste acto académico. Moitas gracias polas vosas afectuosas palabras que me emocionaron e que, sen dúbida, me enxalzan en exceso. Amósase, sen dúbida, que, ademais de compañeiros, sodes vos amigos. Tamén saúdo as compañeiras e compañeiros, amigos, familia. Permítame, señor reitor, que abeire o protocolo para saudar dende a distancia as persoas que están seguindo o acto por YouTube. Entre elas, a miña filla Olga, que desexaría acompañarme nesta data, pero problemas de última hora relacionadas coa pandemia que sufrimos impedíronlle desplazarse. Quero comezar o meu discurso co agradecemento ás compañeiras e compañeiros da Escola Politécnica Superior de Enxeñería e de outros centros do campus universitario de Lugo que me propuxeron como candidato para o premio Luís Porteiro Garea á promoción do uso do galego na nosa universidade. A verdade é que me sentín recoñecido xa polo feito de que pensaran en min. Moitas gracias tamén aos membros do xurado que decidiu que esta importante distinción se destinara nesta cuarta edición a miña traxectoria na nosa ben querida universidade. Gratitude debo tamén ao meu grupo de investigación. Sen a súa colaboración e bo facer, non estaría hoxe perante este atril. A verdade é que me sinto moi honrado con este galardón que valora o uso da nosa lingua na actividade docente, investigadora, de transferencia de tecnoloxía e de divulgación. Tamén me aleda que veña para a Escola Politécnica Superior de Enxeñería e para o campus universitario de Lugo. Moitas gracias tamén, señor reitor e equipo reitoral, por traer este acto ao Campus Terra e a este centro que vin nacer e que foi e é a miña casa académica. Desexo tamén ter palabras de recoñecemento para os ilustres colegas distinguidos nas 3 edicións anteriores. Os profesores Manuel Bermejo Patiño, Xosé Antonio Gómez Segade e Antón Costa Rico. E, como non, de lembranza para o profesor que dá nome ao premio, o doutor Luís Porteiro Garea, defensor da nosa lingua e cultura, fundador das Irmandades da Fala, precursor ou pioneiro do nacionalismo político, que pronunciou a primeira lección en galego da que se ten constancia o 16 de setembro
de 1915 fai hoxe xustamente 106 anos. Eu nacín en Galicia e nacín galego, que para min é algo máis que nacer en Galicia. É estar fondamente enraizado coa súa lingua e coa súa cultura, identificarse coa súa paisaxe e coas súas xentes, e levar polo mundo ben alto e con orgullo o seu reposteiro. Creíme tamén en galego, en Vilameá, no Val do Mao, no concello lucense do Incio. Moitas gracias, señor alcalde da miña terra, por acompañarnos hoxe neste acto. Na bisbarra que Ángel Fole bautizou como Terra Brava, na Galicia rural, que se desangra paseniño, nunha Galicia rural chea de xente daquela, pero que pouco a pouco se vai baleirando. Medrei entre carballos e castiñeiros, entre agras e veigas, e tamén nos prados, ao que acompañaba o meu avó a pastorear as vacas e as ovellas. Foron as circunstancias da vida, eu ia para Labrego, pero as circunstancias da vida convertéronme nun desertor do arado. O galego é a miña lingua materna, a única que coñecín de neno, o meu idioma natural, de primeira instancia, diría. Contaban meus pais, aos que tanto debo, que cando eu tiña 2 anos, nunha viaxe a Madrid, paseaba meu pai cun amigo madrileño e este preguntoulle, referíndose a min, ¿cuántos años tiene? E meu pai respondeu, tiene 2 años. E eu, que estaba atento á conversa, espetei, teño 2 años e tamén ovellas. Eu nací en Galicia e teño que recoñecer, eu non sei se me... Sí. Cuns anos máis, nunha visita con meus pais a un amigo gandeiro da Terrachá, este regaloume un libro, o primeiro que lín na miña vida, As memorias dun neno labrego de Xosé Neira Vilas. Axiña me sentín próximo ao Balbino, un rapaz dunha aldea do rural galego como a min, vestido como eu, con pantalón de pana, camisa remendada e zocos con madeira de bidueiro, que tiña vivencias parecidas ás miñas, sentimentos cos que eu me identificaba. Era un rapaz importante, pois estaba nun libro. Esas memorias do Balbino, o seu encontro co día a día da vida da aldea, cos labores do campo, coa morte e o loito, coa festa e a rebusca no campo ao día seguinte, con Eladia, a mestra da que se enamorou e que no meu caso se chamaba Tareixa, coa chea que arrastrou ao veciño que afogou, e ata había un Manolito en Vilameá, aínda que non fora os fillo do Señor. Esas vivencias do rapaz de Vila de Cruces significaron para min unha inflexión, pois decateime de que a miña identificación con Galicia como país, coa súa lingua e coa súa cultura, coas súas xentes e cos seus costumes, non era soamente algo indisolúvel, senón tamén algo importante e diferencial, algo que me enchía de orgullo e do que podía presumir. Ese libro ensinoume a amar a miña terra
e a sentirme galego. Comprenderán que con eses antecedentes non me resultou doado ensinar en galego. Ao principio, no meu galego, no que me sae de forma natural, no da aldea, aínda que devagar fume chegando ao normativo. Eso sí, sempre tratei de garantir que os estudantes non galegofalantes, bastantes nos primeiros tempos, pois aínda non se producira a inflexión de centros universitarios agroforestais en España, seguiran as miñas explicacións, expoñendo máis a modo, preguntando a doito e traducindo sobre a marcha aquelas verbas ou expresións de máis difícil comprensión. E teño que recoñecer que me sinto satisfeito do meu labor docente. Sobre todo, porque moitos dos milleiros de alumnas e alumnos que pasaron polas miñas aulas recoñecen o meu labor como profesor. Incluso algúns me chaman mestre. Palabra de fondo significado para min, que vai máis aló do agradecemento pola transmisión duns coñecementos. Hoxe en día, invádennos as novas tecnoloxías, e non lles nego o seu valor. Pero non poden sustituir ao mestre, porque os estudantes non soamente deben saber onde teñen guardado o que teñen que saber. É o mestre o que transfire non só coñecementos, senón tamén emoción, humanidade, empatía, que non é impoñerse, senón saber poñerse ás veces no lugar dos estudantes. Ganas de aprender e seguir actualizándose ao longo da vida, a utilidade do que se ensina. Tendo en conta sempre que o máis importante que se aprende na universidade non son fórmulas ou nomes de plantas que se esquecen, tecnoloxías que máis cedo que tarde van quedar obsoletas. Apréndese a ser capaz de afrontar dificultades e a progresar, a avanzar na madurez. Tristemente, ás veces entendemos que o ensino consiste en encher a cabeza de coñecementos e non nos damos conta de que tan importante ou máis é introducir na cabeza estrategias para buscar coñecementos e habilidades ao longo da vida, porque, en realidade, acabamos sendo o que a educación nos fai. Son moitos os discípulos e discípulas que me saúdan afectuosamente cando coincido con eles. E recoñezo que me sinto ledo por elo, pois coido que iso significa que deixei neles esa semente que cando xermola se converte en afecto, recoñecemento e aprecio. Ao longo da miña traxectoria como profesor da Universidade de Santiago de Compostela, defendín en diversas ocasións a necesidade dun maior apoio e valoración da docencia. En inferioridade, desde o meu punto de vista, fronte á investigación. Pode ser sintomático que a docencia lle chamemos carga docente, mentres que a investigación é actividade investigadora. Desde este punto de vista, paréceme un acerto o anuncio por parte do Ministerio do Ramo da posta en marcha dos sexenios de docencia e tamén que no borrador da que probablemente será unha nova de universidades que amosa luces e sombras se equiparen para o acceso aos corpos docentes universitarios os méritos de docencia e os méritos de investigación. Utilicei e utilizo adoito o galego nos meus escritos de difusión, transferencia e divulgación. Entre outras razóns, porque con frecuencia estes textos soen ir dirixidos aos nosos agricultores, silvicultores e gandeiros, as nosas xentes do campo. A
Aínda que é certo que ás veces eses traballos non se valoran do mesmo xeito que se estiveran escritos en español ou inglés, e eu sufrino nalgúna ocasión. Lembro que eu cheguei á Universidade de Santiago no xa afastado ano 1988 e aterrei como paracaidista, é dicir, sen seguir a carreira académica, procedente do Centro de Investigacións Forestais de Lourizán. E nas probas, para acceder á praza de profesor titular da universidade, entre os meus traballos de difusión, transferencia e divulgación, incluín publicacións en galego, artigos, monografías e incluso algúns artigos publicados na prensa diaria. O presidente do tribunal valorou co seguinte comentario esas publicacións escritas na nosa lingua. Non lle podemos, en castelán claro, non lle podemos dar a praza porque ao día seguinte seguirá escribindo en galego. Afortunadamente, para min, os outros membros do tribunal, aínda que non eran galegos, non pensaron o mesmo. E así puiden colaborar xa como profesor da Universidade de Santiago de Compostela en libros escritos no idioma galego que tiveron importante aceptación. Moitos deles co apoio da Universidade, concretamente do Servizo de Normalización Lingüística, da Xunta de Galicia, do Concello de Lugo e da Deputación Provincial de Lugo, aos que agradezo a súa axuda. Tamén defendín sempre unha maior valoración da transferencia de tecnoloxía. Nunca entendín que unha investigación con traballo de campo realizado en Galicia teña que ser publicada para que se valore, para conseguir un sexenio, por exemplo, nunha revista de impacto en inglés de Australia, por citar un lugar. E que non se valore, da mesma maneira, un bo traballo de transferencia de tecnoloxía que recolla os resultados desa investigación e os poña a disposición dos habitantes do rural galego, que son os seus destinatarios, os que realmente os poden aproveitar. Nese senso, tamén me parece de gran interese a posta en marcha nos últimos anos por parte do Ministerio dos sexenios de transferencia de tecnoloxía, dos que xa se realizou algunha convocatoria. E xa remato un comentario. Coido que é importante seguir incentivando o uso do galego na nosa universidade, na docencia e na investigación, na difusión e na transferencia. E desde ese punto de vista, distincións como que hoxe recibo o premio Luís Porteiro, pois son incentivos que teñen a súa importancia. Oxalá chegue máis pronto que tarde o día no que xa non sexan necesarios eses estímulos. Moitas gracias a todas e a todos por acompañarme neste día especial para mí. Vicereitoras e vicerreitores, director do Servicio de Normalización Lingüística, querido Antonio, distinguido con este premio, alcaldesa de Lugo, alcalde do Vincio, que tamén nos acompaña, secretario xeral de Universidades, secretario xeral de Política Lingüística, deputada provincial, director da Escola Politécnica Superior que acolle hoxe esta celebración moi merecidamente, decanos e directores de centros
directores de departamento, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, familiares de don Luís Porteiro Garea, que tamén teñen a deferencia de acompañarnos cada ano reiteradamente nestas celebracións, profesoras, profesores, persoal da Administración e Servizos, estudantes, donas e señores. Como xa se acaba de expoñer, habitualmente celebramos esta entrega do Premio Luís Porteiro Garea o 16 de setembro e, habitualmente, facémolo tamén no Paraninfo do que hoxe é Facultade de Xeografía e Historia, no seu momento Facultade de Dereito a que pertenecía Luís Porteiro Garea, que foi unha sede da universidade, pero este ano quixemos, dende o mismo momento en que o xurado tomou a decisión de concederlle este premio a Antonio Rigueiro, quixemos traer a celebración deste acto, respetando a data, o 16 de setembro, aquí á cidade de Lugo, en este caso a Escola Politécnica Superior. Está máis que motivado. Pensamos que o papel que ten desempeñado Antonio Rigueiro na promoción do uso da lingua galega en todos os ámbitos da súa actividade académica ten unha conexión directísima con este campus en Lugo, a súa Escola Politécnica Superior, e me parece que era de xusticia absoluta facer esta celebración hoxe aquí, e por eso é máis que acaído, máis que merecido, e dar oportunidade, como ademais é evidente, de que a pesar das restriccións que aínda nos acompañan, pois todos estes amigos, coñecidos, compañeiros e compañeiras queiran estar contigo para darche ese abrazo de cariño que todos queremos transmitirche. Pero, bueno, se quixéramos buscar razóns, ainda había máis, porque Luís Porteiro naceu en Lugo, aínda que por pouco tempo estuvo aquí vivindo na cidade de Lugo, pero tamén naceu aquí na cidade de Lugo, o sea que tamén aí nos encaixa todo para ubicar aquí este acto. E nesta lembranza de Luís Porteiro, porque o obxectivo do premio son dous. Un é recoñecer a traxectoria de persoas destacadas a prol do galego na docencia, na investigación, en toda a súa carreira, a súa actividade académica, pero outro tamén moi importante é recuperar e dar a coñecer a figura de Luís Porteiro Garea, que non foi sempre recoñecido como se merecía. Ten esas dúas finalidades. E dicía eu, falando de Porteiro Garea, pois, seguindo como estamos baixo unha pandemia, pois, recuperou tamén a actualidade porque foi unha vítima da gripe do 18, da gripe que se coñeceu como gripe española, e pois en outubro, finais de outubro, novembro do 18, pois faleceu vítima desta enfermedade. Non sei, seguramente os seus familiares teñen a información máis correcta. Dícese se contaxiou dándolle un bico a súa nai e dicíndolle que mamá, tú nunca me contaxes de nada. É un xesto de cariño grande, non? Ben, e esa mesma persoa pois manifestaba tamén máis alá das dotes que xa se lle coñecen como pois un galeguista convencido, un defensor da lingua, un intelectual comprometido tamén coa política e en defensa de Galicia, pois deixou tamén algunha cousa no testamento hológrafo que escribiu que, bueno, pois tamén demostra unha ternura e un cariño especial. Dice que legaba aos seus fillos a mesa de escritorio que lle regalaron os seus alumnos para que nunca se desfixeran dela. Parece que tamén aí hai unha vocación de conexión, de agradecemento e de vinculación con o estudantado que di moito dun gran profesor universitario, pero que foi moito máis que profesor universitario, un gran referente na nosa lingua, na nosa cultura, que desgraciadamente pois nos deixou con apenas 39 anos cando tiña toda a vida por diante. Ben, pois entregando o premio Lois Porteiro Garea, 39 anos, non, dixen mal, 29 anos. 29 anos, de 1889 a 1918.
Digo, lembrando a figura de Porteiro Garea e recuperándoa, afortunadamente agora os alumnos que estudan na Facultade de Dereito en Compostela teñen ocasión de ver un Víctor que está ali ubicado para facer visible pois unha personalidade desta natureza que ata, xa digo, recentemente non tiña recibido o recoñecemento que se merecía. Pois ben, baixo ese nome ilustre de Porteiro Garea, pois queremos distinguir cada ano a persoas que teñen demostrado unha traxectoria moi relevante na súa aposta pola lingua e pola cultura de Galicia, fundamentalmente relacionado coas súas actividades académicas, porque convocámoslo dentro da universidade. E este ano, pois, como xa se expuxo, para o xurado non había dúbidas, xa unánimemente entenderon que tiña que ser para Antonio Rigueiro, por toda esa traxectoria que aquí quedou perfectamente glosada tanto por Ana Isabel como por Xavier, pero que todos coñecíamos, esa galeguidade dende o comenzo, dende si mesmo, esa identidade, ese compromiso coa lingua en todos os ámbitos, pois xustificaba sin duda alguna este premio. E ademais se dá a coincidencia, a circunstancia de que engadimos outro ámbito de coñecemento tamén ás persoas distinguidas, e hasta ahora pois nos movéramos no ámbito das ciencias, no ámbito das ciencias sociais e tamén certamente ligado ás humanidades, pois agora tamén aparece unha figura moi relevante no ámbito das enxeñerías. Quere dicir, unha vez máis, que o galego pois sirve para calquer ámbito do coñecemento, para ensinar, para investigar, para transferir e para divulgar, e iso pois xa ten de si moito mérito. De Antonio Rigueiro pouco podemos engadir ao que se leva dito e pouco hai que engadir despois de telo escuditado. Eu penso que a palabra que mellor lo definiría é esa de mestre con mayúsculas, é unha referencia na universidade, é unha referencia no campus Terra aquí en Lugo, sin dúbida algunha, ten marcado unha traxectoria que é indisoluble de o que é, o que chegou a ser pois a universidade aquí nesta cidade. E despois ten ese cariño, esa bonomía que fai que todos os sintamos e nos sintamos moi próximos, moi cerca del. E eu estou seguro, e algo decía Javier tamén, que o feito de que se fale con esa naturalidade e con esa proximidade en galego fai que todos nos sintamos pois un pouco máis pertos aínda, máis alá da súa condición humana, pois ese outro vínculo máis pois nos aproxima aínda, nos fai entendernos mellor, sentirnos máis cerca, e todo eso pois ten moitísimo valor. E logo a min me gustaría salientar tamén o feito de que seguir mantendo e potenciando o uso da lingua nesa conexión coa realidade que é, pois, neste caso, o ámbito no que el máis se moveu, o ámbito da natureza, das árbores, da agricultura, da silvicultura, pois é conservar a lingua, pero é conservar tamén unha forma de ver o mundo, unha forma de ver esa realidade que o día que perdamos esas palabras que non son propias, seguiremos falando desa mesma realidade, seremos capaces de transmitir ideas e de comunicarnos, pero non seguirán significando o mesmo, teremos outras palabras. E non podemos perdelo, por iso o traballo feito pois ao longo de toda a súa docencia, de toda a súa publicacións, difusión, transferencia, etc., pois é un traballo impagable para que esa forma de ver a realidade que temos dende a nosa lingua, dende o galego, non se perda nunca e queda aí como unha referencia. Decía tamén Porteiro Garea, promovía e defendía que había que falar galego, falar a lingua como a soupera cada quen. E Antonio pois acaba de darnos aquí unha mostra de esa defensa do uso da lingua, de acordo coas capacidades e as condicións de cada quen. Bueno, afortunadamente hoxe
poderíamos decir que por formación, por coñecemento, pois todas as persoas que se educaron en Galicia teñen coñecemento suficiente para poder falar galego. Bueno, todas. A miña xeración creo que fomos os últimos ou os penúltimos que aínda non estudamos galego nos nosos currículums académicos. Veu un pouquiño despois, non sei se foi exactamente a última, a penúltima ou 2 anos despois, pero eu nunca cheguei a estudiar galego. A min pasoume como Antonio, aprendino na casa, ese galego que Victorino Núñez dixera un día no Parlamento cando alguén lle reprochou que cometía algunhas incorreccións, lóxicamente, gramaticais, léxicas, etc., que cometemos, pois el dixo que el falaba galego de cortello que non de granxa. Pois Antonio e os que aprendemos galego na casa, pois levamos ese galego de cortello que tratamos con moito cariño, que nos identifica, tratamos de cometer os menos erros posibles, pero seguimos cometendo, falo por min, moitos erros aínda, pero me parece que está por enriba pois esa vocación de manter un vínculo que nos une, que nos representa e que nos manifesta pois unha forma de vivir e de estar no mundo, non? E logo, dende a universidade, pois, sí, eu tamén compartiría o desexo de que non fora necesario seguir mantendo premios porque isto acadase pois unha situación, digamos, absolutamente normalizada. Bueno, aínda nos van facer falta algúns anos e algunhas traxectorias ilustres como a que hoxe distinguimos para ir chegando a este obxectivo. Todos sabemos que si na administración si temos acadado un nivel de normalización moi razonable, no que é a docencia, pois faltanos moito por avanzar. Non sei se chegaremos aínda ao 25% de aulas en galego. E se falamos de investigación, aí sí que a cousa, eu non sei se mellora ou se non máis ben tende a empeorar, porque é verdade que a ditadura que nos marcan as grandes editoriais, as grandes publicacións, todos estes criterios de impacto, de medición, de cuartiles, etc., fan que o galego pois se atope nunha inferioridade clarísima de condicións se alguén pondera pois por unha parte o interés por acadar o máximo impacto e o máximo recoñecemento, pois ás veces pois o que non se lle recomenda é facelo en galego. E aí temos tamén que ser quen de poñer en marcha sin limitar, por suposto, a capacidade de todo o mundo para tratar de proxectar as súas publicacións, os seus resultados, pois a todas as partes do mundo, que é un obxectivo absolutamente razonable, pero poñer tamén todas as ferramentas, poñer tamén todas as solucións para que iso non penalice sobremaneira pois o uso dunha lingua que non ten pois o impacto do inglés ou do castelán, pero sí que ten pois unha relevancia enorme, non? Por iso aínda nos queda moito que facer e nos toca seguir traballando nesa liña, non? Ben, pois pola miña banda pouco máis, dicirlles unha vez máis que me sinto especialmente feliz por poder celebrar este acto aquí en Lugo, na Escola Politécnica Superior de Enxeñería, por poder distinguir a un referente indudable do uso da lingua na nosa universidade e por seguir traballando como universidade a prol do uso normal do galego e de facelo como ferramenta habitual, ordinaria, en todo o funcionamento, en todos os ámbitos. Quédanos traballo por facer, pero estou seguro que con compromisos como o que aquí hoxe vimos de escoitar, iso nos anima a todos a seguir cada día traballando duro. Moitas gracias. Imos escoitar Gaudeamus.
Levantamos a sesión. Moitas gracias.